para vivir. Feminismo para vivir. E de clase, con moita clase. Para que todas voltamos vivas. Para a eliminación do patriarcado, acabemos coa xustiza machista. Non quero resignarme a aceptar a vivir baixo un sistema que me aboca a precariedade, a sumisión e a abnegación. Para visibilizar, erradicar a violencia e as agresións que sufrimos as mulleres e as crianzas nas institucións xudiciais. Para a eliminación do patriarcado coa educación. Por unhos medios públicos feministas defende a galega. Para sementar conciencia, sumando voces e forza para non ser invisibles. Para organizarnos, para formarnos e para construir ferramentas que nos permitan combatir o patriarcado e o capitalismo. Para a eliminación do patriarcado, fora violencias institucionais. Para que o traballo dos coidados deixe de estar precarizado e mal pagado porque é un traballo imprescindible para soster a vida, seguiremos en marcha. Para que a comunidade, os cuidados e a vida estexan no centro. Para que non fechen Verín. Para a eliminación do patriarcado, camiñaremos xuntas hacia a loita para os nosos corpos e territorios. Para soñar que un día por fin todas seremos libres. Feminismo para conseguir uns medios públicos que informen sen sexismo nin discriminación. Para salvar o mundo, o feminismo ten a fórmula idónea. Para a eliminación do patriarcado, fora as violencias institucionais. Parir lonxe da casa é unha violencia institucional. Para ser libres, en decidir, en xestar, en parir, en maternar. Para que cando vayamos a parir non teñamos que defendernos. Para que cando vayamos a parir pensemos só neso, en parir. Para lograr unha crianza digna, necesitamos tempo para maternar. Para que ninguén me diga como teño que ser. Ser libre e ser quen eu son. Para que elas crezan sin medo e podan ser libres nas decisións do seu corpo e da súa vida. Para que todas as mozas, para que todas as mulleres vivamos libres e sen medo, adiante co feminismo, viva a loita feminista. Resistimos para vivir, marchamos para transformar.